Pues teñamos aquí o disco, o primeiro disco de Esquíos. Miguel, Juan, boas noites. Boas noites. Benvidos. Oye, este disco naceu hai moi pouco tempo e naceu casi además co grupo, non? Foi un produto así moi rápido, moi urxente. Sí, prácticamente, pois, digamos, 7 meses despois de fundarse o grupo xa casi temos o disco. Carai, fostes así como moi rápido, non? Sí, había moitas ganas e tal, tiñamos as ideas, tivemos a oportunidade de gravalo, aunque foi moi precipitado, foron 2 días, pois, pa diante. Autoeditado, pero é un disco que está a venda en tendas como Fnac, por exemplo. Sí, ten distribución nacional, o sea, conseguimos unha... O sea, está autoeditado, pero a distribuidora móvese bastante, o sea, está nas tendas tipo, en a Fnac, todo está. Onde mellor funcionou Esquíos? Pois... Que comunidade? No territorio galego, claro. Na casa. En Galicia, na casa. Xogamos na casa. Os amigos, sobre todo, son os que máis publicidade fan. Claro, por suposto, eso é o primeiro, sempre. Ajá. Oye, a base está na estrada, pero non sodes da estrada, a maioría, non? Eu non, eu son do Barco de Valdeorras, o pasa que levo... Doures. Sí, eu son da estrada, E tienes da estrada. Son autóctono, sí. Pero, ademais, eu quero recalcar unha cuestión. No disco hai unha voz que non é a túa. Efectivamente. Porque tienes un novo cantante dende hai moi pouco tempo. Sí, eu son aí... Pois eu así de rebote un pouco o cantante que vi entón, pois tivo que deixarnos, cambiou de residencia. Fidel Castro, chamaba así. Sí, Fidel Castro, moi bo chaval, por certo. En serio, máis. Bueno, eu era o manager e un día así entre risas probei e xa non me deixaron marchar, xa estamos aí traballando novos temas. De manager a cantante. Cantante e piloto de rallies, que empeza ahora, dentro de un mes empeza o primeiro rally. Non me digas. Sí, se hai alguna empresa que irá mollarse un pouco, pois... Sponsorizar, non? Sí, xa se sabe. Oye, e entre os rallies e a música existe algún paralelismo ou son mundos totalmente distintos? Os nervios son parecidos. Eu no primeiro concerto que fixemos, que ademais ainda foi para os amigos, xa dixen, é máis difícil cantar que correr un rally, pero claro, ainda non corrí ningún, o sea, non... Solo coñezo rallies desde o tema de asistencias e afición, como moita xente. Bueno, Esquíos é un grupo que, como decíamos antes, naceu así como moi rápido, fixo o primeiro disco, pero entendo que tedes novos temas e que estades xa pensando en gravar un segundo disco. Sí, vamos a ver, temos xa de feito 10 temas que estamos tocando xa nestes concertos, que, bueno, é unha evolución, hai máis temas en galego, temas máis sociales, os temas son máis directos, como estamos contentos con eles, pois queremos gravar ahora, non sei, en xullo así, e que este en outubro xa feito o produto, todo o tema así. Oye, o feito de gravar en galego, facer máis temas en galego, esa evolución, por que se produce ou como se produce? É un acordo de todos? Non, vai saindo de forma natural. É que, por exemplo, cando vivía no barco ali falase moi pouco galego, falaba prácticamente nada. Influencias. Vir aquí pouco a pouco, e como eles falan galego tal, pouco a pouco vais... É que no barco galego ten unha lousa en riba. Sí, de pizarra. Sí, pero bueno, ben, hai que empezar pola casa, hai que empezar a casa polos cimentos, e ademais, sin olvidarse nunca de quen somos, non? Mas creo que se ve ben, os colores indican de onde vimos. Entón, pois... Que non é premeditado, eso que... Sí, está claro. Bueno, tendo un disco sempre hai máis posibilidades, ou unha maqueta, máis posibilidades de ter actuacións. Non sei como andades vos, a vosa xenta, como se vai a ir configurando este verán. Ben, tivemos xa algún movimento pola estrada en Vigo, en Anoeta, estivemos en Cambados, Portodoso, bueno, mañán de feito estamos en Carballo, aproveitamos tamén para mandar un saúdo, porque... Sala Reserva, Kiko... Nos tamén mandamos un saúdo a todos os amigos de Carballo que nos ven a través de Onda Coruña. Sí, aproveitamos tamén para saudalos. Portanse moi ben, a xente. E os de Coruña tamén, que se queren ir, que vayan. Por suposto. Total, Carballo a Coruña, hai que pagar, eso sí, Cantos máis, mellor. A autovía hai que pagala. Sí, pero podes ir nun momento que non é nada, non? O que paga a autovía paga pensiones unha cerveza. Oye, pues nada, que é un placer que estedes aquí con nos. É noso. Foi un placer, porque queda un tema ainda. Pero que desexo vos a mellor das sortes. Ese segundo disco que non teñades en outubro, dades unha chamada e vides a presentalo aquí. Encantado, sí. Sí, comprometedes vos xa? Por suposto. Tomamos nota. Encantadísimos. Tomamos nota máis. Hai unha cousa que non falla nunca, que poñemos por testigos os nosos telespectadores e eles volo demandarán se non cumplimos. A ver se é verdade. Veña, moitas gracias. Os dous Esquíos.